Ben, vimos de participar dando o noso apoio na concentración que convocaron os traballadores do CHUAC para protestar polos recortes que afectan tanto o complexo hospitalario universitario da Coruña como a atención primaria, recortes que se estenden a toda Galiza. Dende o meu punto de vista, na política de recortes practicado pola Xunta de Galiza, baixo o pretexto da escaseza de recursos públicos, o que se encubre é un intento de ir degradando, precarizando progresivamente o sistema sanitario para incentivar a xente a que acuda á sanidade privada, que suscriba seguros privados e, polo tanto, a ir tirando abaixo un modelo de sanidade pública que costou moitísimos anos construir e que é un pilar básico do chamado Estado do Benestar. Por iso, defender a nosa sanidade pública é defender unha das ferramentas fundamentais para asegurar coberturas sociais que aseguren a igualdade de oportunidades para o conxunto da poboación. Por esta razón apoiamos as movilizacións que están tendo lugar non só na Coruña, sino en toda Galiza, e que van culminar cunha grande manifestación nacional o vindeiro día 10 en Santiago de Compostela.